Saúdos, que tal, como están? A Xunta sigue a avanzar na futura remodelación do Hospital Clínico e na construcción da nova Facultade de Medicina. Hoxe, o conselleiro de Sanidade achegouse ao Chus para dar a coñecer a proposta, un proxecto que prevé unha reorganización do centro a medio e longo prazo. Jesús Vázquez Almuíña fixa nun ano o prazo para elaborar o plan funcional do centro. Como xa lles temos contado, a Facultade de Medicina será trasladada ás inmediacións do Hospital Clínico e do Gil Casares, onde tamén se ubicarán os estudos de odontoloxía e enfermería. Neste sentido, a Xunta segue a dar pasos adiante. Esta mañá o conselleiro de Sanidade quixo dar explicacións sobre o proxecto ante os profesionais do Chus. No solo está aquí el clínico, sino también está todo el campus vida en sí, ¿no? Por lo tanto, la Facultad de Medicina, la Facultad de Odontología también completarían la oferta docente y formativa de esta ciudad. A partir de ahí se barajaron varias posibilidades y la que finalmente parece que tiene el apoyo de todo el mundo es utilizar lo que es el actual Hospital Gil Casares, su territorio alrededor, su parcela, para edificar la nueva Facultad de Medicina. Este traslado da facultade ao contorno dos dous hospitais provocará cambios nos centros e por iso que se vai elaborar un plan funcional para a ampliación do Chus, onde se van redefinir os espazos e que estaría listo, segundo Vázquez Almuíña, no prazo dun ano. O conselleiro pediu a colaboración dos profesionais para esta reorganización. Tenemos que definir de forma concreta lo que tenemos que incorporar en esos nuevos espacios. Y ahí hablamos ya de la reorganización total del área hospitalaria y habrá elementos, servicios que ahora mismo tengamos en el Hospital Médico Quirúrgico de Conxo que se vienen para aquí y también servicios o parte de servicios que se irán al Hospital de Conxo. Por eso necesitamos el apoyo vuestro para tratar de planificar algo que, como digo, nos parece fundamental por parte de todos los profesionales, todos los que puedan aportar con su experiencia. O proxecto de ampliación tería un custo estimado de entre 20 e 22 millóns de euros, adicados a aumentar en arredor de 15.000 metros cadrados a superficie do Chus. O documento prevé contar tamén cunha solución aos problemas de tráfico e de estacionamento. E hoxe tamén coñecíamos os detalles da rehabilitación de Castrondouro e Patio de Madres. As obras converterán esta rúa nunha zona pensada para os peóns, cun aumento das beirarrúas e a eliminación de todas as prazas de aparcamento en superficie. A intención do Concello é comezar os traballos a finais deste ano. Seguindo a liña marcada en anteriores actuacións por Compostela Aberta, Castrondouro e Patio de Madres pasarán a ser rúas nas que primará o peón. Deste xeito, eliminaránse as prazas de aparcamento, permitindo ampliar as beirarrúas ata 2 metros. Ten máis do 50% do seu espacio dedicado aos peóns e que algo está fallando neste caso. Esta é unha obra que pretende abordar o problema con profundidade, a problemática do colapso cos vehículos, da falta de fluidez para as persoas, todos a coñecedes. Aquí hai unhas fotos que nos sirven de exemplo para recordar toda esa problemática. E, ademais desta problemática que hai cos vehículos, esta rúa ten ese problema que vemos aquí, que é imposible incluso andar a par, dúas persoas falando, pois faise imposible, como decíamos, en cadeira de rodas ou con un carrito de bebé, faise tamén totalmente difícil. Manteránse dúas zonas de carga e descarga e unha parada de autobús. Ademais, o Concello vai habilitar case 30 prazas de aparcamento para residentes no estacionamento soterrado da Praza Marcial Villamor. Outro grave problema desta rúa que se vai abordar é o nivel da cota das vivendas, moitas delas por debaixo do nivel da calzada. A actuación permitirá igualar boa parte das entradas dos edificios. Partimos dun problema grave que é un 43% que están na situación máis desfavorable e que isto nos implicará abordar unha obra cun carácter estrutural moi importante. Rebáixase gran parte da rúa cerca dun metro de profundidade, o que implica a renovación de todas as redes de servizos e tamén implica outra cousa que nos preocupa en canto a tempos, que é un control arqueolóxico de toda esta actuación. Cun orzamento de 3 millóns de euros, a actuación está vinculada aos fondos EDUS e Cartos que aínda están pendentes de recibir. Non entanto, o Concello comezará xa a licitación co obxectivo de comezar as obras no último trimestre do ano. Os traballos, que afectarán a case 500 metros cadrados de rúa, terán unha duración de 18 meses.
Todo isto no mesmo día no que Rubén Cela pedía a convocatoria urxente da Xunta de Voceiros e que o voceiro nacionalista ven de denunciar que Compostela Aberta aprobou unha quinta prórroga do contrato da Hora e do Guindastre. Foi nunha xunta de goberno extraordinaria celebrada o venres da que non se informou. Nesa reunión púxose sobre a mesa ademais un informe da asesoría xurídica que recomenda paralizar o proceso de municipalización do servizo. Aínda que alá por xaneiro aseguraban que non habería novas prórrogas do contrato da Hora e do Guindastre, o BNG ven de sacar á luz que o Goberno aprobou ás agochadas a quinta prórroga deste servizo pese a existir unha sentenza xudicial en contra e pese a que Compostela Aberta quere aprobar este mesmo mes a súa municipalización. É por iso que Rubén Cela pedirá unha xunta de voceiros urxente para escoitar as explicacións do Goberno. É unha petición de reunión urxente da Xunta de Portavoces para pedirlle explicacións ao alcalde de Santiago a respecto do acordo que se tomou nunha xunta de goberno extraordinaria o pasado venres, e a que tivemos acceso no día de onte, a respecto do acordo tomado e o alcance do mesmo. O que preocupa ao Bloque é o informe que se estudou nesa mesma xunta de goberno extraordinaria que tivo lugar o venres ás 2 da tarde e da que non foron informados, e que a asesoría xurídica puxo sobre a mesa a posibilidade de paralizar a municipalización ante a resolución inmediata da sentenza que proíbe a Setex Aparqui prestar o servizo. Que se nos explique o alcance desto e se isto vai ter algún tipo de consecuencia ou non na folla de ruta que tiña marcado o grupo de goberno a respecto do proceso de asunción de xestión directa do servicio da Hora e do Guindastre. En calquera caso, eu quero dicir que a mí non me parece esta, para min, desde logo, esta unha información tremendamente relevante, que non é absoluto secundaria, que contradí algunhas das cousas que estivo facendo o goberno ata agora, e o que non me parece de recibo, sinceramente, é que isto se aprobe nunha xunta de goberno extraordinaria antes dunha ponte que non se dé conta nin os medios de comunicación nin os grupos de oposición e que, que desto nos enteremos rebuscando nos papéis. Cela explicou que o Goberno ven de recibir ata 3 requerimentos xudiciais para executar a sentenza e por iso que o voceiro nacionalista quere saber que vai facer Compostela Aberta agora. Seguimos. Kiko Veneno, Miss Cafeína e Miles Sanco son os cabezas de cartel das festas da Ascensión. Hoxe presentouse a programación na que tomarán protagonismo os grupos locais nun escenario na Praza do Toural. Os festexos, que serán do 24 ao 28 deste mes, contarán con citas obrigadas como a Feira Cabalar, a Festa dos Maiores e as verbenas da Alameda. O mércores 24 arrancan as festas da Ascensión, as festas picheleiras por excelencia. Hoxe presentouse a programación que se alongará ata domingo 28 e que terá como escenario central a Praza da Quintana. Alí, Miss Cafeína abrirá as festas que traerán a Santiago artistas como Kiko Veneno ou Miles Sanco. É un referente, un músico de Ghana afincado no Reino Unido e é un referente e estáse a convertir nun referente do soul actual e que agardemos que guste, porque nos parece unha aposta en ese sentido, do punto de vista artístico moi comprometida e que nos creemos que vai a convencer. A súa actuación estará tamén precedida por Eladio e Los Seres Queridos, que, como sabedes, acaban de gañar o premio ao mellor disco en galego dentro do certame de música independente a nivel de Estado. Outro escenario onde a música será protagonista será o Toural. Alí poderemos desfrutar dos mellores grupos da cidade e da nosa área de influencia. Que lle demos o nome de Compostela e Música e que será o espazo para as formacións musicais da cidade e que desenvolven a súa actividade na cidade e na contorna, e que seleccionamos dese censo que eu mesmo presentei con a xente de músicos ao vivo e que creamos hai uns meses de todo que este potencial da cidade e as súas diferentes expresións artísticas. Manteránse as verbenas do Paseo Central da Alameda e as atraccións. Como sempre, o xoves será o día da Feira Cabalar, xornada na que desfrutaremos tamén das mellores agrupacións de baile tradicional polas rúas de casco histórico. O sábado será o día da Festa dos Maiores e tamén do torneo de chave. Esa xornada tamén terá lugar o desfile de Star Wars. Por certo, que todos os concertos serán de balde.
Saiban, ademais, que Turismo de Santiago vende abrir o uso da Dispo App ao público en xeral. Estamos a falar dunha aplicación que permitía aos traballadores da oficina de turismo saber as prazas hoteleiras dispoñibles en tempo real. Agora, os turistas poderán consultar esa información facilitando as reservas de última hora. Dispo App é unha ferramenta creada o ano pasado por Turismo de Santiago que permitía aos traballadores da oficina de turismo coñecer en tempo real as prazas hoteleiras dispoñibles en máis de 60 establecementos. Agora serán os propios visitantes os que poidan consultar esa información grazas á nova versión da aplicación que vende presentar. Na temporada alta do ano pasado tivemos máis de 60 establecementos activos que cargaban a súa dispoñibilidade de prazas con regularidade. Fundamentalmente eran hotéis de ata 3 estrelas, albergues e pensións, que son o tipo de establecementos aos que máis se adecúa esta ferramenta, xa que os grandes hotéis contan con perfis de clientes que acostuman facer reservas previas. O noso persoal da oficina empregou a Dispo App para respostar a máis de 10.000 consultas de turistas recén chegados á cidade que non tiñan unha reserva previa e que non sabían onde podían pasar a noite. Non se trata dunha central de reservas, senón dunha ferramenta meramente informativa, polo que os turistas non poderán reservar directamente con esta aplicación. Coidar a nosa vista sempre é importante, pero máis se un se atopa nun lugar con condicións climatolóxicas adversas. É o caso da expedición liderada pola alpinista Chus Lago, que acaba de chegar de pasar un mes a 20 graus baixo cero. O Instituto Oftalmolóxico Gómez Ulla realizoulles a ela e a súa compañeira unha revisión dos seus ollos esta mesma mañá. A recoñecida alpinista galega Chus Lago vende liderar a primeira expedición feminina xunto con Verónica Romero e Rocío García, que conseguiu cruzar o casquete de Barnes na illa canadiana de Baffin. Despois dun mes, a temperaturas de 20 graus baixo cero e incluso 30, as aventureiras xa están na casa. O frío é unha cuestión que hai que levar de forma individual. Cada un ten que saber como protexerse ben, hai unhas pautas xerais, ten que comer, alimentarse, decir, o calor produces ti mesmo. Eres como unha especie de granxa de calor, de feito todo o que tes contigo, baterías, cámaras, el GPS, todo vaise congelar, entonces se queres mantelo, para a túa seguridade tens que terlo contigo. Que parece que todo te protexe, non? Ti eres o que protexe prácticamente todo. A temperatura que quizáis é porque, non estás exposta unhas horas ao día, senón estás exposto 24 horas. Eran declaracións de Chus Lago no Instituto Oftalmolóxico Gómez Ulla, onde pasou unha revisión da vista xunto con Verónica Romero, unha atleta sen experiencia nestas expedicións. Moita enerxía, para min eu son a novata do equipo porque eu non veño do mundo do alpinismo nin da escalada, eu son atleta, entón para min era todo novo. Enfrentarme a unha expedición deste calibre pois impón moito. Sair airosa desto, a pesar de todas as vivencias que tuvemos, pois non é pouco, estou moi contenta, sí. O Instituto Oftalmolóxico Gómez Ulla colaborou con elas aconsellándoas sobre o cuidado dos ollos na súa partida e revisando agora a súa visión. Derámoslle un pequeno kit de supervivencia oftalmolóxica que incluía lubricantes oculares, as recomendacións de protección solar, por suposto, e algunhas cousas que non se debían facer, como abusar dos anestésicos na vista, porque os anestésicos, o colirio anestésico alivia, pero a vez evita que nos sintamos se temos unha enfermidade, non? Entonces pode ser peligroso. E vostedes xa saben, aínda que non se atopen en situacións extremas, tomen precaucións coa súa vista, sobre todo agora que está próximo o verán. Toca repasar algunhas suxestións que lles achegamos cada día na nosa axenda cultural.
En canto ao tempo, agardamos chuvias a partir do xoves. Todos os detalles da predicción de seguido, grazas a Meteo Galicia. Mañá en Galicia agárdanse ceos con nubes de tipo medio e alto. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentres que as máximas continuarán sen cambios. Os ventos soprarán no litoral norte de compoñente leste moderados, con intervalos fortes, e no resto serán do sueste. No venres agárdanse ceos parcialmente anubrados e chubascos que serán máis generalizados pola tarde cando poderían vir acompañados de treboada. As temperaturas descenderán de xeito máis acusado nos valores diurnos. Os ventos soprarán moderados de compoñente sur con refachos fortes á noite. Pro sábado agárdanse ceos anubrados pola mañá con chubascos máis probables no oeste e zonas altas. Co avance da tarde iránse abrindo grandes claros. As temperaturas máximas e mínimas sufrirán un lixeiro descenso e o vento soprará moderado de compoñente sur. Mañá en Santiago teremos ceos con nubes e claros, as temperaturas oscilarán entre os 13 graus de mínima e os 27 de máxima, mentres que os ventos soprarán de compoñente este. Pro venres agárdanse cambios con chubascos e temperaturas máximas que baixarán ata os 18 graus. Os ventos soprarán do sur. No sábado teremos ceos anubrados durante toda a xornada, as temperaturas baixarán lixeiramente e os ventos soprarán do sudoeste. Isto foi todo pola nosa parte. De seguido comeza o Preguntoiro, o noso espazo de entrevistas, no que hoxe Silvia Castiñeiras recibe o voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.